A prioridade do Concello de Meis durante esta crise sanitaria é axudar a súa veciñanza. Dende o goberno local sinalan que darán prioridade aos servizos sociais por riba doutros proxectos. Por elo, para axudar aos máis necesitados, o Concello pon en marcha o Roupeiro Solidario. Entonces todo o demais que este grupo de goberno tiña en mente queda en segundo lugar, porque para nós o prioritario é que ninguén deste Concello teña necesidade de roupa ou que ninguén pase frío na cama porque non teña unha manta. O proxecto leva o nome O Canto da Escudeira, posto que o Concello utilizará unha habitación da Casa do Escudeiro para utilizala de roupeiro. As persoas interesadas en adquirir a roupa deberán demandala a través da Concellería de Servizos Sociais do Concello de Meis. A propia concelleira desta área encargarase persoalmente de atendelos para garantir a súa intimidade. O número de teléfono que se vai a poñer para todas as necesidades que a xente que precise chamar para demandar calquera tipo de prenda de roupa vai a ser tratado persoalmente pola concelleira, porque queremos garantizar, por suposto, como non podía ser de outra maneira, a intimidade das persoas e garantir o seu anonimato. Esos datos van a ser tratados como non podía ser tamén de outra maneira. Ademais, está coordinado cos servizos sociais do Concello con total anonimato. Aqueles que queiran colaborar poderán depositar a súa roupa na Casa da Cultura de Meis en horario de 9 a 13 horas. As prendas serán recollidas polo persoal do Concello e levadas á escudeira. Esa roupa logo será lavada e desinfectada e planchada e será levada a esta habitación que vamos a ter na Casa do Escudeiro, que se vai a facer como unha pequena tenda na que vai haber estanterías con roupa por tallas, na que vai haber un probador e na que un día a semana se van a ir a recibir as visitas da xente que previamente xa concerte a cita para que probe a roupa e para, por suposto, donarlle o que lle faga falta, non? A pesar das doazóns, o Concello tamén realizará a súa colaboración. Por parte do Concello, tivemos moitas peticións de persoas da necesidade de roupa interior, tanto para persoas adultas como para nenos e nenas. Obviamente, eso non vamos a solicitar a donación, senón que vai a ser o Concello que se vai a facer cargo de comprar esta roupa, vamos. O goberno local agarda unha gran colaboración da cidadanía neste proxecto, ao igual que aconteceu coa recollida de alimentos. Ademais, pensando nos máis pequenos, o Concello tamén porá en marcha en breves a campaña de recollida de xoguetes.